Escola de Enxeñería Aeronáutica e do Espazo do Campus de Ourense acolleu a cerimonia de entrega do último galardón que agranda a exitosa carreira profesional desta astrofísica galega. Un doutorado honoris causa pola Universidade do seu Vigo natal que lle fai especial ilusión. Séntome moi honrada de recibir este doutorado honoris causa con todos os que viñeron antes de min, tan merecidos. E tamén moi especial para min que sea da Universidade de Vigo, onde nacín, onde crecín, onde estudiei, onde, como se dixo, veño cada ano e teño a miña familia e que sempre recordo. Tocar o ceo e viaxar polas estrelas son os soños de nena que sempre acompañaron ao longo da súa traxectoria. Gustábame o ceo, gustaba mirar as estrelas, as estacións, pero eu non sabía que había unha carreira que fora estudiar iso, e despois, a medida que fun traballando, pois sí, penso que todos nós pensamos na NASA, non? Se estás facendo este tipo de traballo. Licenciada en Física en Santiago, completou a especialidade de Astrofísica en Canarias e fixo despois a tese doutoral en Manchester. Daí deu o salto a Canadá, onde traballando nunha empresa privada entrou en contacto coa NASA no ano 2012, que axiña se decatou do seu talento e fichouna como enxeñeira de sistemas. Pero eu pensaba que era un pouco, non sabes, ao principio un pouco unha broma para decir que estaba traballando ben, pero cando entregamos os modelos, os instrumentos que veñen de Canadá para integrarse, entón sí que me dixeron, por que non consideras ver aquí? Claro, foi na parte do traballo é un momento increíble. Vila traballa no laboratorio de voo espacial Goddard e a encargada de controlar que o telescopio James Webb teña máxima precisión na captación de imaxes. Está implicada de cheo agora noutro ambicioso proxecto de exploración ultrarrápida das galaxias co telescopio Nancy Grace Roman, ollo intrépido axexando o lado escuro do universo. Oscura, esa enerxía oscura, o que miramos os efectos cando facemos medicións de que as cousas non se moven exactamente como pensamos, porque sabemos que hai algo aí que ainda non sabemos o que é. Entón penso que entender o que pode ser iso vai a ser moi importante. O Nancy Grace Roman, coas súas características de poder facer imaxes moito máis grandes, máis amplias, poder buscar máis cantidade de planetas, tamén vai a avanzar, pero non é para asustarse, o que queremos saber, estos son pasiños poquinho a pouco que amplían o conocemento de todos, o que sempre fixemos. A investigación espacial é cada vez máis internacional e multidisciplinar, e esta viguesa está na vanguarda, rodeada dos mellores expertos do mundo que procuran respostas aos grandes retos do futuro. Dende o achado de novos planetas, atopar a fórmula unificada que conecte o mundo cuántico coa inmensidade cósmica ou como poñer freo ao cambio climático. Estamos, en certo modo, facendo a sexta extinción, estamos facendo as nós, que non está ben para nós. Entón, penso que tenemos os conocementos para utilizar enerxías renovables, para entender mellor o impacto que facemos neste mundo. Eso creo que vai a ser un avance moi importante que temos que facer, porque como non o fagamos, en 30 anos van a estar as cousas bastante mal. En agosto do ano vindeiro terá lugar un novo eclipse solar e Galicia será un escenario óptimo para contemplalo. Como galega, Begoña Vila salienta as posibilidades do noso país como punto de observación espacial. Que ven en agosto vai haber un eclipse solar total que se pode mirar dende Galicia e que vai a ser precioso. Eu penso que si esperemos que estedes o ceo ben e poder mirar o eclipse co mar na nosa terra vai a ser moi bonito. Entón, si, eu penso que se pode seguir fomentando. Embaixadora da marca España, a viguesa distinguida, condecorada pola propia NASA en varias ocasións, o periplo profesional de Begoña Vila é un referente para as futuras xeracións de físicos galegos, das que sairán seguro novos exploradores do universo.